O Entroido está a piques de comezar. Eu son o Meco da Fraga, a fraga do voso camiño, a fraga da vida. Coñecemos algunhas historias de peregrinos, historias do corazón. De todas elas aprenderemos. Todos os días escoitaredes o que o Meco ten que decir, ata que os xoves despois do Entroido me queimedes, ou non. Este luns comezaremos co camiño do Entroido, mesturado nun bote, cunchas, mochilas e paus, para que saian uns peregrinos moi currados. Así que xa sabedes, nenos e nenas de Belezar, eu o Meco do camiño, aos peregrinos de Belezar, vou vos animar. Que viva o Entroido! Viva! Vos quedou claro como hai que vir o luns ou queredes que o Meco repita por si acaso? Repite, que mellor o Meco, porfa. Repite a segunda parte máis despacio, Meco, por favor. A ver, escoitade, que vai a falar máis despacio, a ver se nos enteramos. Este luns comezaremos co camiño do Entroido, mesturando nun pote cunchas, mochilas e paus, para que saian uns peregrinos moi currados. ¡Hala! Entón este luns temos que traer algo que simbolice os peregrinos do camiño. Podemos traer unha cuncha de peregrino, podemos traer un pau que nos axude a camiñar, podemos traer unha mochila, podemos traer un bastón, un pau, un sombreiro, porque camiñando pode haber moito sol e necesitamos un sombreiro para tapar a cachola. Que máis? Comida, vamos a traer todos porque imos a merendar, pero vale. Agua, claro, porque o camiño nos dá moita sede. Que máis, sabes?